deixo-vos agora con esta primeira parte que é de agrupación instrumental, vale? Agora, vos deixo con Clara. Boa tarde. Ese día, Sabela, como cada mañá, vai coller o autobús para ir ao colexio. Quedalle por diante só uns días de clase. O curso está a piques de rematar. Por ela están a agardar moitas aventuras e experiencias novas. Nova etapa, novo colexio e novos compañeros. A súa cabeza non para de dar voltas. Desexa con todas as súas as forzas seguir medrando. Sumaranos a súa biografía, novas amizades, novas aventuras, novos sentimentos. Pero Sabela tamén ten medo. Aveciñase demasiados cambios. No seu día, na súa mente, no seu corpo. Mentre todo este balbordo de pensamentos ateigan a súa cabeza, ve brillar algo no chan. Agóchase. É un ané, a máis fermosa soia que mira na súa vida, chea de cores e pedras preciosas. Próbao. Quédalle perfecto no seu dedo anular. Na parte interior leva unha palabra inscrita. Xuntos. Que sorte tan grande. Que le dicía. Chega ao colexio cun amplo sorriso, debuxado na cara e corre a ensinarlle o anel aos seus amigos. Todos quedan abraiados. É fermosísimo. Pero pronto Sabela empeza a ter sentimentos encontrados. A inmensa alegría por aquel achado mestúrase coa pena que debe de estar sentindo a persoa que o perdeu. Xuntos, que palabra tan bonita. A olela ocórrense en fermosas historias de enamorados. Iso faina sentir mal. Non ten dereito a quedarse con algo que non lle pertence. Sexa como sexa, ten que intentar atopar o seu dono. Pronto rematará o curso e disporá de máis tempo para resolver o misterio do anel perdido. Comeza a preguntar polo vecindario. Con cartéis nas farolas, bares, tendas, frontarías. Fai todo o que está na súa má para que non quede ninguén na vila por sabelo. Pasan os días e non atopa ningunha resposta. O anel segue na súa casa, guardado baixo chave no seu solleiro. Algúns amigos non entenden a súa teima por atopar o dono daquel anel. Non sexas tonta, Sabela, queda con el, pero ela non podía. Tonta? Tontas son os que fan tonterías. Entón dáse de conta de que se está a facer maior. Xa non lle importa tanto co que temos demais. Debe facer o que ela pensa, ser coherente con ela mesma. Pasou todo o verán por diante e nin rastro do dono daquel anel. Sabela segue a imaginar historias preciosas. Está realmente inspirada e ata se atreve a compoñer unha canción. Un tema musical con emocións doces e intensas. O título estaba claro. Xuntos. Agora imos escutar dúas famosas pezas musicais. Busu Tom Sheman, perdoade en francés, é un tema instrumental e vocal da película Os Nenos do Coro. Unha película francesa que mostra como a música pode cambiar as persoas. A segunda peza leva por título Xuntos, un fermosísimo tema instrumental adaptado por Merche Nogueira para os alumnos das Escolas Alegra. Alegrón, gracias. Thank you.